introducción do viño nas terras do Morrazo e nas terras de Pontevedra atestíguase arqueolóxicamente máis ou menos dende a Idade do Ferro. Non pola presenza de restos orgánicos como tal, que xa aparecen en cronoloxías máis adiantadas, senón polo testemunha secundaria que nos aportan elementos como as ánforas, como os elementos que transportaban no seu interior o viño. As ánforas máis antiguas que temos atestiguadas nas excavacións de diferentes xacementos arqueolóxicos desta zona, levannos a falar de producións do século V, século IV antes de Cristo, ánforas de orixe grego ou de orixe fenicio que traían viño do Mediterráneo ás costas do noroeste, especialmente ás costas das Rías Baixas. Falamos de ánforas de tipo Masaliota, como as que foron documentadas nas excavacións do Castro de Montalegre, en Domallo, en Moaña, ou outro tipo de ánforas, como poden ser as ánforas púnicas, que tamén aparecen no Castro de Montalegre, ou incluso nas excavacións do Monte do Facho, en Cangas, ou no Castro da Subida, en Marín. Eses elementos fálanos dese consumo de viño na Idade do Ferro a partir do século, xa digo, século V, século IV antes de Cristo, e que irá aumentando de xeito progresivo a medida que avance o tempo e que chegue o contacto co mundo romano, momento no cal se introducirá de xeito masivo o seu consumo non só polas élites, que seguramente serían os primeiros consumidores dese produto exótico que chegaba aquí ás costas, senón por toda a poboación deses pequenos poboados galaicos que se concentraban tanto na zona do Morrazo como nas terras de Pontevedra e a súa vez en toda a costa galaica. Coa chegada dos romanos o consumo de viño xeralízase e o sabemos pola cantidade monstruosa de contedores anfóricos que transportaban viño de moitísima calidade, ademais, ou de moi mala calidad. Viños que chegaban da Península Itálica, do norte de África, da zona de Grecia, ou incluso xa do sur da Península Ibérica, ou incluso da zona de Levante e de Cataluña. Xa digo, viños de moi boa calidade que contrastan cos que se consumían de xeito masivo por todos os poboadores destes castros galaicos. Imos falar un poquinho do comercio do viño, sobre todo na ría de Pontevedra. O achádego dos cepos de anclas romanas de Cabo Udra testemuñan, xunto coa excavación do Tecla, que dende a dinastía Julia Claudia, é dicir, a mediados ou a finais do século I antes de Cristo, xa había un comercio de viño bastante potente en todo o entorno da ría de Pontevedra. A procedencia deste viño se sabe que podía ser da Bética, que había viñedos tamén na etapa romana moi fortes na zona de Tarragona, e incluso hai testemuños de que nos alrededores de Cartago tamén había florecientes viñedos. Eso é a procedencia do viño que viña de fora. Este viño nos testemuña Estrabón que era consumido con avidez, rapidamente. A mellor estou un pouco enfático de Estrabón, pero é que rapidamente o consumían estas, sobre todo as élites, as familias máis podentes dos castros. Non é casualidade que en riba das playas da ría de Pontevedra, nos arredores, sempre hai un castro en riba, porque eran varadeiros moi axeitados para as naves romanas. Por exemplo, cerca de Pontevedra, nun sitio tan emblemático como é o castro de Matalobos, en Salcedo, estaba inzado de restos de ánforas binarias, pero unha cantidade inmensa, que esas teñan que parar as naves cerca da zona de Lourizana ou por aí. Curiosamente, ese castro é famoso porque sobre o seu muro, Castelao sabemos que subía no solpor moitas tardes, dicía el no escrito que deixou no meu Pontevedra, que subía á tarde perto da iglesia de San Martiño ao monte, ao Piñeiral de Matalobos, para contemplar a beleza da ría. Creo que non deixou testemunha, non foi consciente nunca Castelao que estaba sentado en riba dos muros que pechaban un castro, xa digo. Entón, as ánforas binarias
foron, do viño, as máis abundantes. As outras oleícolas, as de aceite, eran moito menos numerosas, porque se conxetura que xa Galicia, en época romana, producía unha parte, polo menos, de aceite, aunque outra viñera de fora. Se utilizaba, sobre todo, para as lámparas, para as lucernas. E despois, hubo un descubrimento sensacional unos anos que foi o primeiro alfar e forno daqui esta zona de Galicia, de San Martiño de Bueu. Fabricaba, sobre todo, ánforas salazoneiras para facer exportar o garum, esa salsa de pescado, cara a Roma. Pero xa digo, o viño circulaba a eito, se consumía rapidamente, e as ánforas vinarias eran as máis abundantes nos castros desta zona. Sí, os castros, os poboados galaicos da costa son os primeiros en recibir estes elementos que chegan aquí ao noroeste a través do comercio de longa distancia co mundo mediterráneo, e son os primeiros polo seu emprazamento. Hai un intercambio moi fluido entre a orla costeira das Rías Baixas e o Mediterráneo a partir do século V antes de Cristo. E desde eses castros da costa seguramente existe unha redistribución cara a outros castros do interior, non moi hacia o interior, pero sí, polo menos, ata, poderíamos dicir, que a depresión meridiana marca un primeiro límite nesa introducción do comercio, nesa introducción do comercio do viño cara ao interior das terras galegas.